4 plantas e 1.600 metros cadrados están destinados á Universidade dentro do proxecto de reforma da antiga delegación da Xunta de Galicia na Rúa Benito Corval. Esta mañá o vicepresidente da Xunta presentoulle este proxecto ao reitor da Universidade de Vigo. Rueda confirmou unha vez máis os prazos e volveu a lembrar que este espazo estará rematado pro primeiro trimestre do ano 2019. O reitor, pola súa banda, debullou o contido o que van a ir destinadas cada unha destas 4 plantas, da quinta ao oitava, que se converterán na sede do Campus CREA, o proxecto de especialización da Universidade en Pontevedra. A quinta planta será un showroom. É dicir, un lugar onde os espacios van a ser espacios de demostración, intervención de todos os produtos e diseños creativos en todas as facetas das áreas, de todas as áreas do Campus CREA. Aí pondremos en valor o patrimonio productivo tanto do alumnado como dos investigadores e investigadoras. O sexto andar estará centrado no emprendemento. Sería realmente a incubadora e aceleradora de empresas do Campus CREA, S2I. Aí terán cabida pois os proxectos digamos, Incubi Emprende, que son os iniciáticos para os nosos estudiantes, pero tamén os Incubi Avanza e nos permitirá intensificar toda esa actividade de emprendemento que vamos a facer en ese lugar, pois a colaboración xa que temos cas asociacións empresariais a día de hoxe en Pontevedra. E a sétima e oitava planta estarán adicadas á parte académica, de investigación e de xestión do Campus CREA, un espazo, estas 4 plantas, onde traballarán diariamente entre 50 e 80 persoas. Dende a universidade estiman un movimento diario de usuarios que en ocasións puntuais podería chegar ás 500 persoas.